Desde o Concello xa recepcionamos a obra da rede de saneamento de Cervo, unha obra que incluye redes separativas de residuais e de pluviais. E isto o que significa é que existen dúas canalizacións independentes para recoller, por un lado, a auga que procede dos fogares e a auga da chuvia polo outro lado. Deste xeito, o que pretendemos é que non se produzcan máis inundacións, como, por exemplo, as que xa se teñen registrado nos últimos anos en eses días que as choivas eran moi fortes. Esta obra foi financiada por Augas de Galicia íntegramente, pero despois do recepcionamento que fixemos é o Concello que se encarga da súa xestión e do seu mantemento. Esta obra de saneamento tamén incluía a construción dunha depuradora que xa está funcionando e esta dar tiña, en concreto, un sistema innovador de depuración ecolóxica con plantas, en donde eran estas mismas plantas e son as encargadas de eliminar as bacterias e os microorganismos. E as primeiras análises da auga que se verte o río Xunco despois da depuración, a verdade é que tiveron resultados moi positivos. De feito, dinnos esos análises que as augas teñen unha calidade moi óptima. Da xestión e do mantemento da depuradora vai se encargar Augas de Galicia durante os próximos 2 anos. Unha EDAR que foi proyectada, e é ben recordalo, para dar servicio a unha poboación de 1.500 personas e de feito foi realizada tendo en conta un posible aumento no número de habitantes do núcleo de Cervo. Desde o Concello de Cervo, a verdade é que estamos moi satisfeitos de que Cervo conte con un saneamento completo que permite evitar as inundacións e ao mesmo tempo que preserve a calidade da auga do río Xunco e, en consecuencia, a da praia de Rueta.